Bueno, que aquí estamos todas, Todo ben, grazas a medicación, imagino. Sí. Non faledes, que total, como isto é radio. No, sí, están nos indo ben as pastillas da ansiedade, sí. Bien, é verdad. Como é o tratamento, supoño que sempre baixo prescripción médica, non? Home, claro, é un chupito de café, un de Tinky Winky e despois unha pastilla relajante. Por esta orde, ou podes meter a pastilla en medio do Tinky Winky? Esa é a prescripción médica. Sí. Moita xente que... Bueno, é igual, déxeme calar. Bo! Que vai frío, Marcos? Aquí dentro sí, iba a quitar a sudadera, pero non fai falta, estáse ben. Un día es novo e outro día xa estás falando do tempo, non? Como... Non ten para que falar sempre porque é cambiante. Por que temos esta canción que é unha porquería? É verdad, por que temos a Tom Jones tendo unha canción moito mellor para a bola extra? É que temos moito mellor. De onte? Por favor. Ai, Dios mío. Este é un temazo, Oh! O comezo non é o mellor. O comezo non é o mellor. É moi mexicano, gústame. Un temazo. Agora empeza bo. Na Radio Galega hai bola extra. Sube o volume, deixo café, que hoxe na radio bailamos de pé. Chega aquí con Nova, con sorriso atravesado. Que pasa? Nada. Chega aquí con Nova. Pouco que lle sae a retranque xa se volve tolo. Cristina García mira con calma a situación. Calma. Pon orden a mesa, ponlle xeito ao guión. Mentres Kiko dispara sen mirar a dirección. El acodio volante con moita precisión. Volante médico. Chiquirón, que saben. Chiquirón, Oh, yeah. vai todo ben. Chiquirón, que non pare ninguén. Se a radio se quenta bailamos tamén. Todo mal, todo ben. Na bola extra baila quen quere, que non tamén. A mí emocioname esta canción. É unha gran frase, A mí emocioname. Baila quen quere e quen non tamén. É que é precioso, todo mal, todo É ben. unha É que maravilla. dalle a todos os lados. Me encanta. A ver que rima con López. A ver. Creo que tardan como 3 horas para que diga o de López, pero Sí, bueno. pero que, a ver. Si queres esperar. Os van antes. Eu espero aquí por Antón Rebollero. Marcos López ten razón, tío. Na Radio Galega. Isto pega no fen. Bueno, unha chulada, que escoitamos onte, dirán vostedes, que prodixio, que traballo fixo o equipo de creativos da Bola Extra. Non, No, nunca. como o nivel de creatividade deste programa non chega tanto. Non. Non só, pois que As cousas que están ben veñen sempre de fora. creo que o chiste de mis tetas foi o nivel máis alto de humor, de creatividade que tivemos aquí na Tampouco Bola a nos, Extra. non sei. Pero temos unha audiencia que é outra A cousa. verdade que sí. Se merecen el Eh? cielo. Hola Miguel, moi bons días. Hola, ¿qué tal? Bo día. Bueno, antes de nada, moitísimas grazas, Grazas, Qué Miguel. preciosidade, Miguel. No, gracias a vos por poñer la canción, porque a verdad que non me esperaba que se fuera a poñer e me fixo bastante ilusión. Como Pero, non que por íbamos favor. poñer, Como non home? íbamos poñer, pero é que lle temos que facer ata unha coreografía, que xa non lo pedimos. Hai un por baile aquí. de TikTok, Sí, como a temos de que Pili facer Pampín. Un reto en TikTok. Hai que pedir ás fillas de As Pili fillas de Pili Pampín. Pampín. Que nos Porque Pili non deseñen, inventou ela. temos que agora que preguntar, non sei se ti podes facer algo, Miguel, que nos deseñen unha coreografía para facela viral e facelo trend. Miguel se fixo bastante. Nacho Duato, creo que ten Facelo- tempo agora. A ver, facelo trend da bola extra en TikTok. É o seguinte paso. Xa, Facelo hombre, tren, eu pedirlle fago todo tren. a mesma persona é abusar. De que vagón de posti? Por sacar. Miguel, contanos un pouco, a ver, como se che ocorreu? Como fixeches para facer esta creación musical? Bueno, a ver, que estaba escoitando a radio, claro, sobre as 12:30 ou así, que dixestes que necesitabas a canción do verán, que non tiñades canción. É verdad. Entonces, pues, As me 12:30. puxen aí... Puxeches estas 12:30. Wow. Sí, cando falaste de que Sí. había que facer unha canción de verán que non Sí. tiñades canción, entonces pues me puxen aí a traballar a ver se podía conseguir algo antes de que terminara o programa e nada, en 20 minutos pues conseguín algo así. 20 minutos. Entonces, pues, Xa lle dedicou el máis ao Sí. programa que a nós. Sí, traballou máis polo programa que a nós. bueno, sempre hai axuda externa de inteligencia Home, artificial xa, que... pero Home, ti xa, pero pero- lle que dar moitos datos á inteligencia artificial. Sí, poden darlle o que me dou tempo, de máis ou menos o que é o nome de cada un, e un pouco as características, o Que programa, características pues, o de todo. puxeches de cada un? A ver. Bueno, pues algo así como Cristina, que era un pouco máis seria, y Kiko, pues que era un pouco máis así, que tenía máis de tranca. E guapo. Pues, Sí. E Melena, Está. e Melena. De Melena. Marcos non lle puxeches que ten razón.
chiquillo. Quen? Perdón? Marcos ten razón. Marco, outro. No, Marcos e Carla, pues bueno, que eran os humoristas do programa. Aí está. Algo así, non me acordo, que Sí. puxen e despois puxen que fixera como algo que meter algo de Chiquirán, porque é unha frase que utilizades moito con Tello de Poi, que me fai Moi moita ben, gracia. sí. Que puxera algo de todo mal, porque, bueno, pues sempre está aí me gusta, entonces pues algo que rimara con todo eso. Ja, é que... No, a ver, é verdad que a inteligencia artificial Sí, fai a no, canción no, e tal, pero pero, bueno, hai que dar moito tal para que Claro, que os se datos concrete tipo que tanto. darllos son datos moi concretos e moi acertados, sí. Tens que darlle máis ou menos o que é unhas directrices. Despois el xa che vai, bueno, vai che vendo unhas letras e aquí non me dou tempo nin a revisalas. Fixen un par de cancións e a que máis Non revisamos me nosas gustaba, cousas, valo revisar ti. Entonces, aí está. Pero, bueno, sí que hai palabras como o do tren e todo eso que parece que non teñen moito sentido, pero aí están as letras de Bad Bunny que máis ou menos Aí son está, iguales. efectivamente. Cada un que interprete o que Está queira. facendo unha colección con Inditex. Entonces, pues nada, que ben tirado. a veces nós ahora tamén podemos aí meter algunha colección de verano, ou sea, de otoño, Moi ben tamén que a bola tirado. extra. Non te Moi preocupes, conozco eu a dun puesto en Padrón, no mercadillo, a ver se Oh. facemos unha colección. É Sí. verdad. Bueno, algo se empeza, por algo se empeza. Creo que Mango agora poden axudarnos, botarnos unha Están no Mango. momento. Nos mangamos Que non moito. botes Pronto nada Sí. lle facemos unha canción tamén e que se viralice. Que guai, que guai. Jo, va, Oi, que bonito e cando que é. puxeches a bola extra no ordenador non pasaches antes o antivirus, por si acaso. No, xa ten todo filtrado, xa ten aquí, xa ten como da casa. Que segue funcionando, non me estou salta. po Sí, ordenador ni non nada. Pregunta nada, non me importante, salta ninguna Miguel. alarma. Tocaron as galletas algunha vez? No, no. Tampouco non é que participe moito, pero bueno, Ostras, agora sí que non algún participaches mensaje, un pero- día con todo. Un momento. Teño aquí as bases da bola extra. A ver, falou con Sí. dirección, Miguel. Ou co equipo. Non falei con dirección, porque dirección non ten nada que ver. Estas son as, este Ah, como hoxe non ten nada que ver, No, dirección. isto é como a Constitución. Ah, vale. Os directores, as directoras poden Veña, entrar dan. aí, pero a Constitución está por riba de todo, está por riba de nós mesmos. Sí. E pon claramente no artigo 16.2 que ante casos moi excepcionais como, e di, creación de cancións expresamente por programa, pode recibir o autor Ostras. as galletas mariñeiras da Veiga. Oh! Pero escoita, Ai, vai. vamos ter que esperar ao final do programa a ver se manda alguén outra canción. Bueno, sí, Pero eso pon tamén, tamén, que se en apunte. caso de que cheguen moitas cancións, escollerase a primeira de todas. Está, Pero Miguel. Diga levar galleta. teño outra colaboración. Teño Sí, outra sí. colaboración. Que colaboración A ver, cal? Teño unha colaboración que teño tamén aí que enviar ao programa, que teño un vídeo de 20 minutos cas mellores momentos da bola extra desta Como? Hai temporada. 20 minutos de mellores momentos? Sí, sí. E Bueno, os peores mellor cantos momentos. hai, ¿Y qué loco? pasa? Pues que de Vosotros algúns 19. momentos. Entonces, pues tamén, eso igual xa suma puntos tamén para as galletas. Hombre, no, eso No, xa ahora hai está. que dar un puesto aquí de Increíble, funcionario e Ahora, para siempre. Visita guiada por da Veiga. Sí, sí. Bueno. Estou alucinado, eh. Qué Estuvemos aí pasa que non estabades, estuvemos aí en setembro cos nenos que Xa, estuvemos mala aí suerte no programa. Non estaba Leti. Ah, vale. Había xente traballando. Claro, había xente traballando cando eran xente así con humor Sí. moi Claro. sutil, elegante, non Claro. intelixente. Sí. Sí, sí. Cos nenos, por que? Eres profe? No, Anai. Non son profe, Anai sí que profe. Fomos en setembro porque cando non tíamos cole, fomos como familia, non como colegio, non como Moi nada. ben. Como familia. Bueno, Sí. non preguntes Sí, máis. Bueno, Bueno, diso, a pregunta que te teño para facer, tes algo que ver ca música? Ou douche a ti por aí? Non ten nada que ver ca música. Home, me gusta a música para calquera, pero non ten nada que ver ca música. Pasa que teño un neno que está no colegio, estaba nun campeonato destes de escolares, pois este ano ganaron aí unha pequena liga que tiñan extraescolar, entonces lle fixen tamén un par de cancións e ora tiña pagado o que é o premium Sí, conozco. da aplicación e se aproveitan e fixen Antes de que caduque. Vale, Claro. ía de pago, xa se Porque ve que hai unha calidad. Cobranche todo o mes, non che cobran por Sí. hora. Que tiñas que ser como o Por eso banco. mismo. A inteligencia Agora teño artificial todo é ben. inteligente. Cando che caduca, Miguel, Miguel, que ainda podemos... entonces me veo ben. Claro, ainda podemos encargar algo máis, non? Hasta Antes de que xullo. Sí, caduque. algunha máis, sí. Modificala non, porque non se pode modificar porque non volva a salir a mesma, pero algunha máis sí. Claro, claro, sí. bueno, moitas mensaxes por aquí. Pareceme a canción do verán, di Beni. É verdade, hai que mandala. Non hai un Bueno. concurso da canción do verán na Gallega, todos os anos. Ainda non se abriu, Home, supoño que se eu abrirá vin a próximamente. Hai ano que falar pasado- con dirección. No, que hai que falar casgai. Se poñemos a do ano pasado, que era o chirimbolo dos Sí, satélites, sí. ou a de fai 2 anos, que era G-Face, de Sí. Vaivén. Bueno, Home, a ver, está moi ben, pero
Bueno, eu creo que este tema máis A ritmo ver, se pega máis. se me comparas G-Face ou los satélites con Miguel, Bueno, eu Miguel claro. gana de calle. ¿De dónde es, Miguel, a todo isto? Vivo en Coruña, pero son de Cerceda. De Cerceda. De Cerceda. Non queren dicir que é de Coruña. Grandes bandas en Cerceda. Cenzar, por exemplo, no, grandes bandas aí en Cerceda. Moi ben, Miguel de Cerceda. Os míticos. Sí. Preciosa a canción. Veciños tamén de Ardas de Bullo, que están por aí ao lado. Tamén. Ardas de Bullo, Unha terra de Castelo, artistas. por aí. Sí, Castelo, sí. Pois Miguel, Marcos moitísimas Pereiro. grazas, a verdade, que foi unha honra Gracias a e nos vos. fixo moita ilusión, que fagan vostedes A mí máis. Eu emocioneime. pasen un tempo en facernos cousas que nos alegren é algo que nos emociona moitísimo, de verdade, Miguel. Moitas gracias a vos por poñela, por darme a oportunidade de falar, e a ver se me chegan as galletas esas. Chegarán. que teño ganas de probarlas. Directamente se vai Acabanche de o señor tocar, da Miguel, Veiga. por favor. Sí. Bueno, a ver, estaré pendiente. Grazas, Miguel. Chao, chao. Moitas gracias a vos. Chao, unha aperta, chao. Chao. Hai canción, Hola. hai música. E o que é música para o teu estómago son as galletas mariñeiras da o Veiga. anuncio hai que facelo igual. Galletas mariñeiras Mariñeiras. da Veiga, as máis saborosas. Sí. As feitas de xeito semi-artesanal no corazón de Galicia. É verdad. De Chantada para o mundo, o pan que veu do mar. Galletas mariñeiras da Veiga, as que fan. ¡Creo! Pon tamén o artigo 26 que non se lle ocorra a organización sortear 2 caixas de galletas mariñeiras da Veiga ese mesmo día. Pero quen somos nós para... Pero vamos, ¿Cómo? pero vamos. Estás dicindo que creo que estás dicindo? Nah, isto quitámoslo agora. Reforma constitucional igual co de Formentera que fixeron hai pouco, pois aquí igual. Quitamos o artigo este e sorteamos outra. Que malo será. Outra caixa de galletas. Home, claro. Dúas caixas de Veña, galletas. sí. ¡Viva Kiko! Claro que sí. Igual a próxima semana... Presidente. Igual las paga él, pero non hai problema. Bajamos Ah, no, igual de a todo. Kiko. Hombre. Pode ser que igual o martes Sea por non haxa nada. cartos. O Ou non haxa mércores. Kiko. O non haxa Kiko incluso. Efectivamente, Vamos ali a petar porta por porta hasta que estén as galletas nunha habitación e levámolas nós. Bajo así, vame. Contenos que lles parece a canción. Como crear, como facer... Se vostedes son moi creativos, moi creativas, tamén. Cando foi a última creación que fixeron das que se sentiron moi orgullosos? Se teñen tamén composicións que fixeron por inteligencia artificial e máis. Se lles dá tempo a crear máis composicións e facer cousas, evidentemente que eloxen o traballo da bola extra, podemos emitir Ou as cancións. artesanal, non te acordas que nos cantar unha canción artesanal? Vai ser espectacular. Pois mira tamén. Sí. Temos a inteligencia artificial e a natural. Se vostedes son capaces de... Nada, fa falta facer unha canción de 3 minutos, 20 segundos. A me canto máis dure millor. Iso sí, porque traballamos menos. Pero, pues nada, 981-540-979, 981-540-989, WhatsApp 627-75-1970. Dios, ¿Existes que alguna temazo, canción? chaval. Hai que falar con Tania Beiras que a cante. Con Tania Sí. Beiras e los cumbia pop. Os cumbia pop non os coñezo. Son Tania Beiras e los claro, cumbia sí, pop. no, e os que É o van ao lado mismo. somos cumbia pop. Ata aí Tamén sabe chego. quen é Balmani e non conoce. Que non entendes onde saber non conocer. Pero nunca falaches con Tania Beiras. Con Tania sí, pero os cumbia boys. Os cumbia boys, pois son os cumbia boys era máis guapo. Habrá que Como falar é, cos como é? cumbia boys. Cumbia pop. Pero los cumbia boys Mola máis. está moito máis guapo. En que estaría pensando? Hai que dicir que cante esta canción, canto máis. Ánimo, forza de por Dios. Contenos que lles parece a canción. Como crear, como facer... Se vostedes son moi creativos, moi creativas, tamén. Cando foi a última creación que fixeron das que se sentiron moi orgullosos? Se teñen tamén composicións que fixeron por inteligencia artificial e máis. Se lles dá tempo a crear máis composicións e facer cousas, evidentemente que eloxen o traballo da bola extra, podemos emitir Ou as cancións. artesanal, non te acordas que nos cantar unha canción artesanal? Vai ser espectacular. Pois mira tamén. Sí. Temos a inteligencia artificial e a natural. Se vostedes son capaces de... Nada, fa falta facer unha canción de 3 minutos, 20 segundos. A me canto máis dure millor. Iso sí, porque traballamos menos. Pero, pues nada, 981-540-979, 981-540-989, WhatsApp 627-75-1970. Dios. Ánimo, forza de por día, Ahí Quitaresa. está. Gustoume moito a canción, ese rapaz é un crack, vai ser a canción do verán, Sí, señor. coincidimos. Parabéns pola canción, está moi chula. Hoxe en día... hoxe é o día do funcionario. ¡Ostras! Non traballan, xa traballa moito. Pero como un día do funcionario. Pois parabéns a todos. Pois Santa Rita. Ten razón, Santa Rita que se non se quita, por iso dio funcionario. De verdade, hoxe é o día de Santa Rita. Santa Rita, para funcionario non sei, Sí, será sí. funcionaria, Sí, o día dos funcionarios de Ostras, Santa fantasía. Rita. Parabéns a todas las ritas. A ver se
Hola, bos días, David de Pontareas. Pois, sentimentos encontrados. Me cae moi ben o tipo. Me gusta moita canción, Pero creo que si tiramos desto, a música está se acabando. O sea, a música como a conocemos, a música de verdad, está se acabando. Pero a ver, isto non é música, pero... E isto, este tipo de, bueno, pues de inteligencia, por chamarlle de alguma maneira. Isto é de broma, non é Claro, profesional. é que Creo que vai a dar un a pulsón xente final toma a moi en moitos serio creadores de música, compositores, moitas, bueno, todo o mundillo, ¿no? que ven ao redor de unha canción, vamos. Pois creo que peligra. Entón, está ben, sí, me gusta, sí, ahora o tema da práctica de inteligencia artificial creo que vai acabar con moitas cousas que agora sea unha realidad e, bueno, igual hai que ir asumindo, pero... bueno, creo como diría Nacho Vidal, hai oco para Veña. todo. A ver, é que o millor dalle unha volta a esta opinión, porque o millor estaste pasando o comparar isto cunha creación dun autor e da boa música. Non ten nada que ver, nin están ao mesmo nivel, non? Isto é unha canción divertida para pasar o tempo. Pero Mike Oldfield facía boa música e era todos sintetizadores. A diferencia fundamental é que Miguel non cobrou cartos. Eu xa cando a gente está cobrando... Este das gai. Moito mellor. No, claro, Moito mellor. unha Que se empeza a traballar sin cobrar. A práctica que estaría mal sería intentar pero gañar é o mismo que un cartos, fulano faga claro. inteligencia artificial e che cobro 500 euros por ir Claro. velo a un concerto, entendes? Totalmente de acordo con isto. Hoxe escoitamos a canción do verán que fixo Miguel, Que un puxemos amigo onte da Cerceda, tamén. unha canción Vaya canción fermosísima. Sí. Gustouche a canción, Sergio? Esa para fondo de tono de teléfono, non xa? Hombre, Claro, Si é de que se politono. pode, si. Home, claro, todo se pode agora. Non é como era antes. Sí, sí. A vostede gusta a Bueno, música, pues nada. Sergio? Dime, Gusta a música? a min? Sí. Sí, carallo, pero justo a música hasta o 2000, de 2000 para acá pouco me gusta, Hola, bo día, son Manolo desde Cristanco. Esa canción é moi boa, a letra non desmerece nada as de Shakira ou as de Rosalía, porque esa día cousas máis entendibles máis co que di Rosalía, porque quen entende Rosalía no que di ou a Shakira. Xa, bueno, pero os artistas están eles danlle almas cousas. A ver, hai que pensar o baile da nosa canción para poder ir a luar a bailala. Vaya, dádelle. Non me acordo como era a canción. Tudo mal, tudo ben. Espera que vamos coitar un Sí, anuncio. bueno, Primeiro fala un vamos, pouco. primeiro vamos a escoitar a Shakira. Espera, que están escribindo a máquina, están Vou poñendo a avisar letra a primeiro. xente, non vai a ser que pense que empecé a cantar eu. Vai cantar Shakira. Ah, claro, é ben. Quero dicir, non vos equivocar. Sí, sí. A ver. Vamos coitar ahora a canción de Shakira. Sí, de seguida. A do mundial deste ano, A non? ver se vos gusta. O tiki-taka, chámase. Chámase. Tiki-taka. Con Daddy Yankee. Isto é verdad. Que Sí. É sona como a nosa. Sabes? E non a fixo Miguel, Daddy Yankee. Pois é bastante máis chula a nosa, a mí que me perdonen, Marco non se fiaba De pensando, feito, "No, é pensei que iba a esta". dicir a Ricky Trago, Ricky Trago. A ver, Está confirmado, sí, sí. Que bota para atrás. Que no, parece inteligencia artificial. No, bueno, Esta pero millora nosa. son Shakira e Daddy Yankee, cuidado, iso ten un prezo tamén e un valor. Daddy Yankee, pon Miguel e dis, pues, un tal Miguel. Daddy Yankee, da igual o que faga. Claro. Hai que, Aí está. hai que poñerse nomes artísticos así potentes. Claro. E que esa non é. Mira, está Shakira. É que ahora no videoclip sale Shakira, por exemplo, que se dá unha Ah, no outro non saía. Eran letras. Letras son as que recibo eu tamén no buzón a fin de mes, e non me queixo. Outra merda. E ata aquí A ver, a análise musical. tampouco moi diferente, Igual. Cal é a diferencia? Mira. Bueno, aquí hai máis xente movendo as cachas, eh? Meteulle aí en inglés, como vai ir Mételle a en- Estados Unidos, non vai a ser que a chapó de Trump. Tati María. Agora eu quedo co Waka Waka, Bah, eu quedo que aquí fixo Miguel, me sacademe todo isto, hombre. Claro. Ai, Dios mío. Pues aquí tamén pon Official Music Video, non serán varias. Dalle aí. Galicia por diante con Vamos a ver Kiko que di David de Pontareas. Outra vez? No, no. Ai, que susto. Pues yo creo que a canción que Hai un poñer un fixeron sueldo. está moi guapa. Pero, eso sí, eu quedo-me que as cancións antes do 2000.
los Calis, los Chichos, los Chunguitos. Los Cadi. Eu Los quedome Chunguitos. con esas cancións, eso que tiño 24 anos. Vestídenos de outra cousa. Vestídenos de algo que De sea que como queremos, posible. de que queremos que nos vistan? Inteligencia artificial non se sepa estas cousas guapas, non Quen para fala? cousas malas. Iso sí que é bo, usalo así é moi guapa, a verdade é que está moi ben, moi fermosa. Usala para cousas E vou boas. claro, como meu pai e meu avó. Igual que alguén que está escribindo música hasta as 2, as 3 da mañá preparando partituras para tocar, non é unha broma. Nada, é unha comodidade impresionante. A mí gustame moito. Parabéns, moitos biquiños. Moitas gracias. Pues moitas gracias. Agora sí que estou... Bos días pola mañán. A ver, antes de nada, felicitar aí ao rapaz porque a canción é como pegadiza, non, é como pegar un chicle ao pelo. Porque a verdad que onte escoiteina e quedei maravillado. Xa estou mirando a ver onde podo descargar para poñela de... Home, hai que poñela no Politono Spotify ou algo. no móvil. Pois sí. Despois De Politono. para comentar un pouco que decía aí o rapaz que chamou polo tema de si non era cantante, si era de inteligencia artificial. A ver, vale, podo entender a súa opinión, pero é que entonces toda a xente esta que está co reggaetón malo, porque habrá outro tipo de reggaetón que a mí ainda non me chegou, pero o tema do micrófono Sí, como lle chaman? fai efectos, O autotune. que cando yo apagan, pois canta mellor o meu can que eso. Eu prefiero alguén que estuvo diante de un ordenador neste caso, con gusto, con mezclando e tal. Home, hai moita xente que mezclou DJs que mezclaron cancións e non son cantantes tampouco. A mí me parece moi ben, Está moi ben. Deixar a David que vai mandar outra mensaxe. David de Pontareas, que opinas sobre... No, bueno, No. pero están ben todas as opinións, carai, Claro. está moi ben que todo o mundo dé a súa. Pero sí, aquí, vale, é a inteligencia artificial que fixo a canción, pero todos os datos, insisto, tivo que poñerllos unha persoa que é Miguel e irlles afinando a cousa, non isto faimo así, de outro xeito, tal. É dicir, que hai tamén unha inteligencia humana aquí detrás. É que eu estou vendo a foto de Kiko Novoa Jaiteiro e hago a cousa que é unha fantasía. No, a mí o que me flipa é a cara de Marcos coa protuberancia que lle está saindo do abdome. Prefiro non entrar en detalles porque, en fin, tampouco... A inteligencia artificial, Sí. ao final, sabe o que fai. A canción, boísima. Merecidas as galletas que lle mandades. Aí está, é verdad. É un 10 po rapaz. Pero- Poñede a máis, porque estamos a maioría maravillados con esa Poñede a canción. máis, que poñamos Descríbevos totalmente. É que, vamos, feita exclusivamente para vos. Sí. Da igual por artificial que sin artificial. É feita para vos. Merece un 10. E as galletas tamén. Isto pega no fen. Iso non entendí, non lle Pega preguntamos. no zen. No zen. No No, zen que, que... pois a xente que é zen, pois sí. Pega no ceo, Pégalle. como que pegamos... Ai, no ceo, pega no ceo. No ceo. É que isto é como himno, que A hai que ver, cambiar cada- aí un par de claro, palabras que non sí, sabes se é chan sí. ou clan. Exacto. E hai que cambiar. Hai que... Bueno, hai que subir a É unha plataforma. o que dice Cristina no tren, é no trend. Hasta donde... E eso non, Por aí non paso. Exitazo do verán. Eu quero polo móvil. Pero por que todo o mundo quere cambiar o politono? Que me fai... Chámame a atención, que todos os móviles agora sonan igual cando chaman por teléfono. Sí, e agora que volvemos outra vez o son de sempre, agora que podes poñer calquera cousa, Sí. a xente pon o timbre de sempre. Sí. Parece o teléfono góndola. Buenos días. Ostras. Mandadme un lazo da canción esa, que non dou topao. Porque está en exclusiva na Radio Galega. Claro. É que o bo de que sexa feita con inteligencia artificial é que podemos compartilas sen dereitos, non? De ningún Os dereitos hai que pagar a Non Miguel, temos que acabou dereito fixo. ningún. pagar Nada, nada, no. No, o que hai que facer Nada, hai é que compartila. 24 horas na Radio Galega Música esta canción. Dicillo a Moncho Lemos, que ya Sí, gustas, 24 horas. Ou facer, se facemos unha canle en concreto... No, en a bucle- Radio Galega, pa Radio eso Galega, está. vale, vale. A música, pa eso está. Bueno, a ver que di David de Pontares. Hola, bons días, son Blanca. Bueno, o programa de hoxe é auténtico de todo. Eu estou alucinada ca música. A mí xa me gusta toda. Pero eu como podo facer para vervos que non vos vexo en ninguna canle destas? Molaba ahora unha canción dos ointes. En plan, que falara de David de Pontareas, de Xavi de da Grúa. Ah, facer, Ostras, vale. que bo. Dos como que dos que chaman siempre, sabes? Se E ter debería unha- la facer ti. Claro. Pero para iso hai que estar atento. No, Sí, pero sí, para sí. eso hai que pagar unha cuota que paga Miguel.
Miguel, sí, porque hai que pagar, Miguel, Miguel, Pero va mandadello cena pronto, pagada. va mandadello pronto e el pega o ali. O servizo básico de inteligencia artificial non cho fai. Sí, bueno, parecíame unha boa idea, pero se teño que facelo eu é unha mierda, verdad? Hola, bos días, aquí desde Muxía. Mira, a canción chulísima. O chico que tuvo xa fixo algo manual. Xa fixo algo, Bueno, datos, como un adolescente. Despois que a inteligencia artificial saliu isto. Pois tamén podía salir outra que non estaba tan ben, pero isto é animada, defínevos. Eu querería escoitar todos os días cada vez que empezo o programa. Aí está. Merecidas as galletas po chico ese. Vale, Gracias. veña, saludiños a todos. Igualmente. Nunca tanta xente a favor deste programa como hoxe que fixo unha canción unha persona que non somos nós. A ver, ao final, ainda vas de sacar cartos ca canción. Non, Tanta inteligencia artificial. E o chaval que fixo a canción mandadelles unhas galletas. Tan siquiera mandalle o queixo tamén, ó. É verdad, Pois pero non se pode facer Iso eso. ten que É outro acertar a prezo. palabra, ten que acertar a palabra. Sí. Pero E facer un musical, por A ver, exemplo. mandade o queixo tamén, ó. A canción está moi currada. Feliz día da vosa patroa, Miguel. De quen, ó? Porque entendo que Miguel é funcionario para poder estar a facer cancións con la... que pa que logo digan que os funcionarios non fan nada. Que vergonza Pero quen é esta. funcionario? Quen está aí? Montouse a película este ointe de que Miguel é funcionario. Claro. E a mellor traballa de tarde ou de noite. Ou traballa, simplemente. Xa temos canción para Eurovisión, seguro que vai quedar mellor que moitas. Pero vai para traballar. Escoitastes? Quen é o Sergio. Sige. Es normal que quede bo humor, se non fai nada. Escoitastes Ahora entra para traballar este home. a canción de Eurovisión, a gañadora, escoitástela? Pero houve Eurovisión ao final. Sí, claro. Claro, Eu non me enterei. Bulgaria gañou. Como su propio nome indica, a canción Que é moi... estivo, como sempre últimamente, aí con Israel. Sí, sí, sí. Quedou de segunda Israel, Cancións son nosas. Iso é unha porcaría. Carla, Santa Que Rita, Ramón que fixemos dos MRS, que foi un exitazo. Bueno, Para ver. si falla, ahora temos un plan B, que é poñer a canción. Claro. Que a xente gusta a canción, entón se o programa é unha mierda, poñemos Póñeme a la canción. E No levanta. minuto 1 vai estar. David de Pontaria, a ver que opina. Bos días, equipo, son Manuel de Vigo. A ver, a canción tiña dela que utilizar para o vosso programa, o sea, a bola extra, xa estar identificada con iso, cambiarlle a E cabeceira. onde estamos poñendo É no ar? moi bonita, por cierto, Vale. Por fin nos podemos librar de Tom Jones. Eu creo que a xente está máis a favor deso que xa outra estaba cousa. aborrecida de... Quen tiña que estar preocupado é Tom Jones. Sí. Non ninguén máis. E Paco, que cobra aquí. Paco Lodeiro Chamamos a cobra... Paco Lodeiro e a Tania Beiras que agraven un momentiño. Pero si está... E así cobran eles as gai. Paco ten moito que facer que anda buscando un amor por aí adiante da xente. Pero Paco para cantar sempre xa con oco. Eso é verdade. Que veñan gravar aquí, hombre. Temos por aí unhas galletas mariñeiras da Veiga, que será a primeira vez na historia da bola extra, que sortee... Bueno, sortee non, un xa foi polo careto, porque así aparece para Miguel, o autor da canción, e outra caixa de galletas mariñeiras da Veiga, que é para... Como dominicano. No, non levan as galletas o como dominicano. Recordamos que leva Miguel unha lote de galletas mariñeiras e o outro vai para... Atención, estamos aquí, está o... Manuel, que o seu número remata en 27. Aí está, moi ben, Parabéns, sorteo que Manuel. facemos contra o Manuel, notario. ainda que David de Pontereas traballou moito tamén, Sí. merecío. Queredes ser felices, sodes felices. Ai, ahora que me preguntes, está O me dando programa duda. remata as dúas, Carla, é moi fácil. Sodes felices. A ver, sí, porque é viernes. Lunes, si me preguntas, a mellor xa non. Pois o domingo, ide ser máis felices. Ostras. Con Loli Gómez, na Televisión de Galicia. Con Loli sempre. Agora chegan as noticias,